Que emoción. Unha boa tertulia. Uf. Unha boa tertulia, dende logo, ten que ter o tempo para poder darse. Ou igual non, de onde parte? Para mí sí que ten que ter o tempo Ten para que ter poder o tempo, darse. non? Sí. Iso dende logo. Sempre que penso nunha boa tertulia, é verdade que penso como nunha temperatura agradable, cálida, como así chegando a noitiña, como que comece de tarde e remate sin Para min saber cando. para min ten que haber como certos xogos. Non sei, como que faciliten tamén a dinámica, encántame como as tertulias que se dan a raíz de xogar a cousas. E sobre todo tes que ter gardadas, me encanta cando temos gardadas moitas cousas, entonces chegas e es como, E pois vades como interrumpindo. Prepárate, claro, esa. Sí. Que eu a palabra que Veña, utilizaría teña unha, é... un pouco poética así, demasiado. Sí, Nos a tampo. miña é o título dunha das cancións Veña. que é Alboroto. A mí me transmite alboroto este disco. E para min, refuxo. Pero es que é verdade, estaba pensando que é a tertulia, digo, hai un sitio comodiño. Penso que o que queremos transmitir tamén é, bueno, que o falábamos, como un lugar onde podes ir en calquera momento. O sea, da igual que estés como coas emocións máis a flor de piel, como se queres pasar un pouco por riba, ou a tertulia entran todos os temas que ti queiras. Entón, como que dentro deste disco, aínda que se aunan en moitos conceptos, é un espazo tranquilo para estar, non? E sí que está moi ligado, dicíalo antes, como ao teu estado emocional ou vital nese momento, como que non necesariamente un disco que se teña que escoitar inteiro de principio a fin, sino ao que recorres ante momentos específicos. Eso está chulo. Pois é certo que cando comezamos e sondeábamos a xente e comezábamos a decir pois é posible que o disco se chame tertulia, que é para ti unha tertulia, todo o mundo nomeaba como parte fundamental a cadeira, que en principio parece que non ten relación coa fala, porque para falar non fai estar sentado, pero sí que reflexionando decíamos, claro, que nos espazos que estas persoas referencian como onde se dan as tertulias, adoita haber unha cadeira, nas sobremesas adoita haber, nas, pois, as veciñas cando se reúnen adoita haber, nos centros culturais, onde sexa que se dá, nas cafeterías, entón sempre ese elemento estaba presente. Sí, porque pódese facer pois, de pé ou pódese dar a falar cunha amiga en calquera espazo, pero realmente sentarte xa ten outra contundencia. Eu penso que quizáis sí, porque é moi distinto revisitar uns mitos que aínda que xa estén escritos, foi un xogo diferente, porque ese foi como onde nos atopamos nestas historias. Sí que quizáis o proceso compositivo da parte da música foi máis semellante, pero con respecto ao tema, isto foi como unha búsqueda, non? Sí, tamén como... Libre. Dunha parte estaba toda a revisitación do pasado e neste estaba como o que nos surxía do presente. Entón iso cambiou moito o lugar dende o que falábamos. Agora, traelas de tertulia todas sería increíble. A la Pandora, a la Lisístrata. De repente, todas un mix. Sí. Claro, neste proceso de creación tamén, como mencionastes, tamén estuvo presente precisamente esa tertulia, non? Xa practicando desde os comezos, case. Sí, e bueno, como primeiro comezou en nós, pero como que se foi expandiendo e foi preciosísimo facer precisamente como nesta exposición coas tertulianas, que son Arantxa Brandón, que fixo a fotografía, Kika Ramil, que fixo todo o deseño gráfico, as dúas e punto, que fixeron pois, o deseño das cadeiras e a construcción. Entón, falar con elas, a ver como vestí esta canción, o sea, facer todas esas tertulias foi realmente emocionante. Sí, creo que neste proceso tamén nos abrimos máis non solamente como as tertulianas, sino a ser máis permeables e transparentes con todo o mundo, como que fomos compartindo o proceso moito máis mentres o vivíamos con todas as nosas amigas familiares, dende o primeiro momento de preguntar que é para ti unha tertulia, como que deixamos entrar moito as voces de fora. Dende puntos moi diferentes, Sí. foron relacións Porque, intensas. claro, con Setac xa tiñamos unha colaboración, el xa, un lore, el xa nos convidara a entrar como dentro do seu mundo e de alguma maneira será como un convite necesario que el entrase tamén a conversar con o noso traballo dende o que nos lle propuxéramos. Entón, con Setac, check. Sí. Era... Pero con Pipiolas de repente foi como, mira, estou con la canción de non tocar e tiñamos outra aí atrás, así que vamos nin a seguíamos, e de repente foi a seguimos, se nos siguen esta noite falamos para facer un tema, e así foi, e tiñamos como este, sí. E Abraham Cupeiro foi ao contrario, dixo, teño un instrumento para vos. E nos dixemos, hostia, nós temos unha canción aí increíble. E que Sí, Ede. E con Ede xa colaboráramos en directo, entón, bueno, xa existía como esa A débeda. querencia de facer algo que quedara como xa registrado para sempre, Sí. e cando apareceu Deixate Ver, Total. E con, bueno, aínda que non sea como textual, a banda do Rosal gravou unha das cancións de tertulia, entonces, bueno, que tocamos con eles en verán todo a Acrópole, e volver a vivir con eso, como compartilo, foi moi emocionante.
Mira, o desexo é urbano. Despois, a raíz ven sendo tradicional tamén, de todas as ferramentas que empregamos, e a realidade creo que é unha especie de pop contemporáneo. Podría ser, sí. Concordas? Concordo, sí. O sea, eu creo que sí que o noso proxecto está bastante ligado á idea de que algo comeza e remata tamén por esta obsesión como coas cousas circulares, entón sí que nos costa moito como integrar, imagínate, nun novo espectáculo, de que maneira entra o universo anterior, tamén porque son universos como conceptuais moi fortes. A Acrópole era moi forte, hibernarse é moi forte, pero precisamente creo que o que nos deu tertulia era o que comentábamos, que como na tertulia entra todo a ser debatido, o pasado, a hibernación, as necesidades de todo pode ser compartido neste novo traballo. Por iso tamén creo que o resultado é pois esa miscelánea tan difícil de definir estilísticamente, pero que sí que se sustentan nun concepto común. Sí, o sea, como que dá paz mental pechar un círculo, pero a vez é imposible contemplar tertulia sin pensar en que está todo anterior. É que, mira, nos pillades agora nun momento de produción, sabes? Que foi como o proceso de creación emotivísimo, emocionante. Agora estamos na produción de imos a levar o directo, de pois, fabricación, da exposición, das cadeiras. Entonces estamos como coa emoción, pero todavía penso, non? Como coa concentración de que se leve a cabo. Entonces creo que a partir do 9 de maio poderemos como abrir o espectro, pero de momento non sei que expectativas. É que O desexo de como queres. o meu desexo é que a xente se lo goce, la verdad. Sí, gozárnoslo nós tamén, e viaxar moito, e disfrutar moito, non? Es que temos ganas de cantar as cancións, que falamos un montón. É mellor non pensalo. Hai unha parte de mellor non pensalo porque realmente sí que lle das voltas, pero chegas a un punto de que fas algo e te encantas e dices, é aquí. Da igual como lles parece despois. Entonces creo que se o contamos dende aí a conexión vai a ser moi forte. E temos respeto e temos medo porque un segundo disco, pois é un segundo disco. E despois dunha Acrópole tan firme. Pero non sei, eu penso que é moi ben e teño o desexo de que vai a ser moi ben. E hoxe coas expos podemos velo un pouco tamén. Un dos discursos que defendemos en tertulia é que a conversa se pode dar coa palabra, pero de moitas outras maneiras e en calquera dos idiomas, tamén por iso era para nós importante integrar colaboracións pois sí, noutras linguas. Entón, o que falábamos de viaxar, de levar a tertulia e descoñecer como os límites, o sea, a música é unha linguaxe de per se, entón levala lonxe. Sí, o sea, tocamos despois do 9 de maio, tocamos en Cataluña, despois en Xixón e despois vamos a Eswatini tamén, que é África, moi pa baixo. Estaremos en Praga, quero decir, é como en moitos lugares. Aínda que despois estaremos por aquí, que era algo desexoso tamén para nós, pero bueno, esa apertura do 9 de maio que é realmente o que para nós vai a ser como ese corazonciño que vamos a explotalo todo e xa despois ir pouco a pouco. Eu creo que facemos moi ben o proceso de unha cousa despois a outra, porque sí que é verdade que aínda que inflúe como compoñemos algunhas cancións do directo e viceversa, porque cando estamos compoñendo a mellores como imagínate que esta parte pasa aquí no directo, pa, no, entonces e la luz e tal, entonces pois sí, compós un pouco pensando niso, pero o do disco é unha cousa e o emocionante de facer algo novo para o directo, eso é como a maxia. Entonces ese proceso de cambio. Sí, tamén porque no estudo, como xorden unha serie de cuestións que son as que te emocionan, ou igual, sí, cancións que no estudo son as favoritas, pero que logo, pois, non son as que máis desexas cantar en directo. Iso tamén pode pasar e a inversa, pois pola enerxía que te dá de repente estar cantando é diferente, pois estar grabando ou estar compoñendo ou que sexa. Entón, bueno, creo que sempre intentamos que cada canción no directo teña o seu espazo dentro dunha dramaturxia total e que o concerto sexa fluido nese sentido e que nos pode ir levando por todas as emocións que leva o disco tamén. O sea, claro, vimos como na era digital na que moitas veces comentamos que ás veces as salidas dos discos son unha cousa un pouco fría. Estás ti na túa casa, de repente... E moitas veces das 12 da noite que xa... Sí, está xente dormindo, ninguén o escoita todo día seguinte, entón non pasa nada máis que algo se sube, un web se sube a unha plataforma e dice, isto é sacar un disco. O sea, levo meses traballando para este momento que estou vivindo en soidade. Entón, claro, tamén era como coherente co discurso do disco xerar espazos de encontro onde se puidera dar a conversación. Entón era importante para nós
Total, e ademais, unha vez que nace a cadeira, que nace poder facelas en directo, primeiramente para a portada. Quero dicir, non, Sí, non había esta estaba isto pretensión. pensado. Despois foi como, as tertulias como se presentan? Pois facendo tertulia, e como carallo facemos as tertulias? Falando, non falando, tal, as cadeiras, e unha exposición, e de repente foi, e esta exposición, por que non afiamos a prescoita do disco? E de repente foi como, todo, cando cadre dis, tate, e aquí está. Como poder tamén ver a reacción da xente ou simplemente compartir o momento de algo que é tan íntimo, pero que é para o público tamén, que entón. podes ver, sabes? Que dis, Dios, se está quemando insolación. Eso, qué guapa está el boroto. Guapa reina, Sí, sabes? como Pues es desvirtualizar como as emoción. cousas, sí. Sí. Eu creo que en Hibernarse fixemos, como se dice? Un showcase, odio os anglicismos, un showcase de Un pequeno concerto un pequeno fixemos. concerto presentando os 4 temas. Entonces, en medio destes 4 temas fixemos unha dramaturgia específica, uns músicos que nos acompañaban para iso, presentamos a colección, o sea, ao final esta exposición foi porque xurdiu a través deste concepto, pero dende logo que faremos calquera outra cousa. Eu creo que sí, que tamén nos gusta moito pois, vincular con outros eidos artísticos e que pois, os espazos como pois, neste caso a Fundación Granel, noutros casos foron como outros museos, sempre nos gusta estar como en contacto con espazos de cultura para seguir xerando cultura dende aí. Entón eu creo que sí, sempre que nos podamos atopar nestes espazos presentando cousas, vamos a intentalo. Ti espérate que collamos un pincel e aí se arma un petate que pinto fatal. Necesito pensar, depende do día que me pilles, Claro, vexo que eu depende, esa depende. Sara. Ou seja, creo que eu, como que nos miron de fora e emocioname ver o profesionais que somos. En todos os sentidos, como coñecedoras das cousas que facemos. E seguimos errando muitísimo, pero hai outras tantas cousas que se falan con unha calma dende saber que eso pois pode ser ese camiño porque xa o percorrimos, que eso é increíble. Eu o que me gusta moito é como ver que seguimos mantendo como unha actitude de inquietude, de inconformismo constante, que é o que vai facendo que o proxecto pois vaya chegando a diferentes lugares. Entón, digo, pois fomos inquietas no noso inicio e por iso estamos aquí e véxonos agora dese mesmo xeito mantendo esas inquietudes e me gusta recoñecernos aí. Agora, cando me preguntas isto, penso, como, que aprendimos ata agora que non esperábamos aprender? E creo que como, bueno, unha que sempre dicimos que esa xa está como máis que tal que a decir que non. Esa está como bastante asentada, pero despois, bueno, levas uns golpes tamén a nivel emocional e vas aprendendo un pouco como as distancias que hai que tomar ou de que xeito facer certas cousas que creo que pois agora unha exposición é algo novo. Que cousas te atopas que dices, non contaba con isto. Pois creo que quedan un montón a esos niveis de aprendizaxe, pero todo sexa por facer cousas novas que non sabes. Total. É que penso que cada novo paso que deamos no proxecto vai nos traer de novo erros e acertos dos que ir recollendo e intentando xestionar mellor pois, as equipas, as nosas emocións, a nolas dúas. E que iso tamén nos escoito e é como a nivel casi empresarial. Despois, obviamente, no estudo, casi que, o sea, aprender a millóns de cousas. Aquí aplicamos unhas voces, unha maneira de cantar que ali mesmo no estudo, tamén da man de Santa Marta, que estaban ali, non sei que, vas aprendendo a facelo sin vergoña e a probar cousas novas. Entonces, de novo, voltamos ao xogo. Nos xogos apréndese moitísimo. Pois que eso siga sendo así. O sea, como se fixo, porque eu escoitado algunhas cancións e digo, esa voz é a nosa, sabes? Porque cambiou moitísimo. Pero así foi. Sí, pero é algo como moi xenuíno tamén Claro, no noso claro, traballo, claro. que eu non escoito tantísimo a Acrópole e cando vou a revisitar ou Hibernarse, sorpréndome o que di María de atoparnos tanto e ao mesmo tempo tan lonxe. Claro. É curiosa esa sensación. Incluso nos vídeos, o sea, hai tantas cousas que deixas no mundo para despois revisitarte que dices, ai, pero sí, o sea, incluso aí xa como moi filosófico que sei, pero agora mesmo te pos no futuro vendo como falamos agora e digo, como me atoparei? Claro, é que, o sea, quero dicir, máis que o práctico de, o sea, de pois viaxar a Eswatini, non? Quero dicir, este é como o exemplo que temos máis preto de dicir, é que, o sea, xa que sexa en galego non hai ningún problema, pero que ademais é como, creo que se está abrindo a porta a que non sexa música en galego, que sexa música, e que se conciba como tal, e como, que non sei como expresalo. Sí, que ás veces quizáis
se entendía como a música en galego como se fora un xénero musical, Claro, eso cando es, realmente o idioma non determina un xénero musical, o determinan outras cousas, os ritmos que se utilizan, as sonoridades, etc. Entón, Trascender xa claro, ese prexuizo ou esa categoría, porque ao final nos metían a todos nun mesmo cupo de música en galego. cando o que fai Ortiga, que admiramos profundamente, claro. nada ten que ver co traballo que poderíamos facer nós. Son músicas moi diferentes que, por sorte, todas están en galego. Claro. E agora, pois, estamos vivindo un xurdir do xénero urbano que é brutal. E Que non poder falar en existía. galego do que queres, porque sin máis non estás falando en galego por un motivo e que falas galego. Entón agora a playlist non é músicos de Galicia, agora es pues, el elegido, de repente número 4, no sé dónde tal. Estamos todos repartidos por aí igual, entonces eso es chulísimo. Este disco para nós é eso, es como entramos moito nunha raíz urbana que nos encanta. Sí, que nos traspasou incluso o actitudinal, Claro, na maneira de xestualizar, de bailar, de tal, e como... Que tamén o Santa Marta, que era unha referencia que tiñamos nos auditiva, o sea, orixas na miña adolescencia, sabes? Pois é como Sí. que están todos presentes e de repente estamos nós como falando en galego, pois eso, coa música, coa tradición tamén, pero con un trap, sabes? Un trap que dices tú, que chulo. Qué chulo. Está guapo, Está guapo, ¿eh? Sí, sí. Pero sí, non sabemos, o sea... É que as mesturas son tan infinitas, as Claro, posibilidades claro. son tan infinitas que dicimos isto agora, pero dentro de 3 anos de repente non o sei, É que, o sea, para a mí música un desexo, barroca, sabes que o sea, decir, eso e aí vamos. Justamente iba a decir, para mí a música clásica era como unha paixón que mesturar co urbano tal, e se viene o Rosalía, fai que decir, todo pode chegar, sabes? Como esa emotividade e esa emoción. Con que artistas nos gustaría colaborar de aquí de Galicia? Pois efectivamente, o sea, todo isto urbano, a min entrame moitísima curiosidade porque canto máis afastados aparentemente estemos, e maneiras distintas temos de comunicarnos tamén, entonces eso sería como bastante interesante. Sí, moita xente nova. Realmente casi con calquera grupo que me poñes de Galiza penso, estaba agora como imaginando que mestura podería salir co Rapan, se digo, interesante. Penso en Novelouro e digo, interesante. Nunca sabemos como cal vai a ser o derrotero, porque a cousa é como meterse no estudo e deixarse ir e ver de que maneira poden cadrar esas voces. Estamos súper abertas a facer tertulias, sabes? Entonces, quero dicir, sin ser como eslogan, sino de, pois eso, cos de Ninjures tampouco fixemos nada, pois de repente a xuntarnos un día e facer un tema con todas as amigas, sabes? Pero... Sí, que ás veces parece como unha cousa moi institucional, pero en verdad, si puxéramos a tertulia de moda e puidéramos como estar así tranquilamente os grupos e ti te sacas a guitarra e eu me saco non sei que xurdirían un montón de pezas tan diversas que sería increíble facer colaboracións dende aí. Home, claro, es que el elegido que, claro, que está en bacharelato, quero dicir, temos cousas de que falar todas, o sea, é increíble esta cuestión, o sea, que mesturarnos entre todas.